benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Sementas mil amizades, vestidiña de cor lila, defendendo a igualdade. Queremoste como es, lista sen pelos na lingua, rabuda como a Nordés, pois o mundo do revés. Ai, Begoña, compañeira, muller libre, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña, compañera. Bos días, queridas e queridos ointes da Radio Clementina. Despois do éxito da Festa da Lingua que tivo lugar a semana pasada en Caldas, hoxe queremos dedicarlle un programa especial á escritora homenaxeada este ano no Día das Letras Galegas 2026. A protagonista do programa de hoxe é Begoña Camaño, unha voz fundamental na narrativa galega contemporánea. Escritora comprometida co ecoloxismo, co feminismo e co antimilitarismo. Begoña Camaño reescribiu como ninguén os mitos clásicos, dándolle protagonismo ás mulleres. Coñezamos, pois, a figura desta muller increíble, boa e generosa, que hoxe celebramos. Feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña. Imaginade un barrio de casas baixas, leiras espalladas, animais soltos e unha liberdade que se respira en cada curruncho. Así era o barrio Calvairo en Vigo, o lugar onde naceu Begoña Camaño, no ano 1964, rodeada da familia e amizades. Un dos seus momentos preferidos era ler ata quedar rendida polo sono. Primeiro era a súa nai Carmen, quen lles contaba historias a ela e a súa irmá Bea. Mais tarde, cando aprendeu a ler, Begoña converteuse nunha verdadeira devoradora de libros. Begoña e a súa irmán Bea ían ao colexio de Dona María. Era unha escola moi chula, onde Begoña tivo como profesora de francés a escritora e activista María Xosé Queizán, con quen coincidiría moitos anos máis tarde. Coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña, compañeira. Mais tarde mudáronse de barrio e foron vivir a Coia, tamén en Vigo. Alí, Begoña pasará a súa adolescencia e asistirá ao instituto. Neste período, converterase nunha moza militante, loitando pola igualdade, o feminismo, o nacionalismo e polas situacións de opresión que sofren distintos povos do mundo. Cando remata o bacharelato, aínda non ten claro o que quere estudar. Primeiro pensou en veterinaria, despois en medicina e finalmente decide estudiar maxisterio. Pero no verán, no que remata a carreira, ocorre un acontecemento inesperado que marcará toda a súa vida. De xeito casual, converterase en locutora de radio, unha profesión da que se enamorará e que acabará por converterse na súa forma de vida. O seu labor na radio non pasa desapercibido. Comeza a colaborar en xornais como El Sol, A Nosa Terra e a Axencia Galega de Noticias. Las que veñen detrás. Ai, Begoña, compañeira, muller libre, feminista. Begoña era unha muller entusiasta e divertida, con moitas aficións. Encantaba de xogar ao axedrez, andar en bici pola Illa de Arousa e pasar momentos divertidos coas súas amigas. Gustáballe moito cantar, viaxar e ler e disfrazarse no entroido. Era unha muller con ganas de disfrutar da vida. Pero todas estas paixóns non lle restaban ningún minuto de compromiso. Begoña participaba activamente en movementos feministas como a SEGA ou Mulleres Galegas na Comunicación, tratando de visibilizar a muller en todos os ámbitos da sociedade. No ano 1989 cambia de emisora e comeza a traballar na Radio Galega,
primeiro en Vigo e máis tarde en Santiago. Colabora con numerosos programas como Andando na Terra, Club de Cultura, Expreso de Medianoite e Diario Cultural, onde debulla a actualidade do mundo da cultura galega da man de Ana Romaní, a directora do programa. Ademais, esta etapa coincide cun tempo de apoio ao colectivo Burla Negra, que loitaba contra a marea negra provocada polo afundimento do Prestige, unha catástrofe que encheu de chevapote e norte destrucción a costa galega. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña. De tanto estar no mundo da cultura e tratar con escritoras, actrices e guionistas, Begoña pensa en escribir. Debuta coa obra Circe ou Prazer de Azul, na que realiza unha reescrita da Odisea de Homero, cumprindo co desexo que tiña desde que a leou por primeira vez de nena, crear unha obra que lle concedese o protagonismo ás mulleres. O éxito da crítica que fai que Begoña continúe ca súa carreira literaria e escriba Morgana en Esmelle, onde volve darlle protagonismo ás mulleres, reescribindo unha historia mitolóxica na que homenaxea a un dos seus escritores favoritos, Álvaro Cunqueiro. Esta obra recibe unha chea de recoñecementos e premios. Son tempos de optimismo e homenaxes que fan que pense en escribir novas obras. Ten en mente revisar as 1001 noites para converter a Xerezade en protagonista da historia. Pero a morte sorprendeuna moi nova, cando tiña 50 anos, deixando unha cultura galega orfa e con ganas de máis obras desta muller maravillosa, loitadora pola liberdade, pola paz, pola ecoloxía e pola igualdade. Muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña. Antes de rematar o programa de hoxe, queremos convidarvos a botarlle unha ollada ás seleccións de libros que temos na Biblioteca Clementina para afondar na figura de Begoña Camaño. Ademais, podedes facer un percorrido máis visual pola súa vida e pola súa obra, a través dun mural conmemorativo que estamos a realizar con moito agarimo o alumnado de sexto. E ata aquí o programa de hoxe. Lembrade seguir o exemplo de Begoña. Fala de galego e lede en galego. Grazas por escoitarnos na vosa emisora favorita. Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Nas rúas de Compostela, Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola.